Ola xente, canto tempo, e xa moito que non subía un vídeo, medio ano por aí máis ou menos, xa choveu. A vida é complicada, dá moitas voltas, non sei, ás veces é difícil seguir o ritmo, e ás veces é complicado facer todo o que queremos porque son cousas demais. Nada, quería agradecer porque a pesar de ter pasado medio ano sen subir ningún vídeo nin nada, seguen a chegar mensaxes prácticamente semana sí, semana tamén, entón, pois, quería agradecer a todas esas persoas que me seguen, que están a ver os meus vídeos, que me están a seguir cada día máis, xa superei os 100 seguidores, eu non contaba con nada diso. Non sei, isto comezou na pandemia, o comezo de todo, cando non se podía facer nada, non se podía nen sair de casa prácticamente, e agora, pois, está todo tan distinto, non? Agora estou a traballar nunha escola de idiomas, acabei os mestrados que estaba a facer, o de educación e o de literatura, xa tedes acceso ao meu último traballo sobre Carballo Calero na páxina de academia.edu. Estou tamén a facer o doutoramento sobre Carballo Calero e ao mesmo tempo estou a preparar unha antoloxía da poesía de Ernesto Guerra da Cal, que me parece que é unha das figuras fundamentais da literatura galega xunto con Carballo Calero e por tanto estou a facer un monte de cousas, non? Unha morea de cousas e é difícil manter o ritmo, non? Non podo, non consigo facer vídeos como facía aí ao comezo porque a miña cabeza está en moitos lugares e ningún ao mesmo tempo. A vida é complicada. Iso no plano dos estudos e demais, mas noutros planos tamén é difícil. E nada máis, era somente para vos agradecer a todas e a todos os que vedes os meus vídeos e espero cando tiver findada algunha das tarefas que están por aí pendentes, pois facer algún vídeo novo explicando algunha cousa de interese ou contestando algún dos comentarios que me chegan, que algúns deles pois son dignos de reflexión e de facer algún comentario ao respecto, non? Bon, pois nada, moito grato, novamente, repito, a todo o mundo e vémonos futuramente. Espero que non sexa dentro de moito, espero non tardar moito en subir un novo vídeo. E nada máis, se puder, vou continuar co vídeo que deixei sen analizar de Freixanes, que xa me pediron varias persoas que acabe de facer o comentario. Quero tamén subir un vídeo comentando o tema de como está a educación na Galiza. Meu Deus, como me trema mal aí. Educación na Galiza, como está o asunto, como vexo agora desde a miña óptica como profesor, como docente, e algunhas cousas que podería ser interesantes para pensarmos en mudar o paradigma e a situación da nosa lingua, que está cada vez máis depauperada, máis en perigo, non? De desaparecer. E nada máis, obrigado a todo o mundo, a todos os que alentan ao pobo galego a falar a súa lingua e que comentan nos vídeos e nada, vémonos dentro de pouco. Veña, grande abrazo.